E neste libro está precisamente tamén unha lembranza de Manuel Rodríguez López que nos vai ler o seu autor. É xa a tradición que un membro do xurado faga un traballo sobre Manuel, sobre Manolo, para incluir no libro. Neste ano foi Xavier Rodríguez Barrio, que, como todos nós, en vez de falar de Manuel, conversa con Manuel. Moi boas tardes. Eu, a verdade, que cando escribín esta lembranza non pensei que a iba a ler eu, pensei que ela é unha lería, non? Pero moi ben, encantadísimo. Entón, digo así, non? Isto era por outubro, polo tanto empezo. Andei nestes días de outono a revisar os umbrais de palabras, os textos limiares que foron Adral e Obertura, a publicación dos traballos gañadores en poesía narrativa nas convocatorias precedentes deste premio literario en honra e memoria do estimado escritor Manuel Rodríguez López. Eu, como membro do xurado dende a súa primeira edición, xa fora lendo estes textos nos correspondentes libriños anuais, pero hoxe os teño xuntos e fago seguida unha lectura dos autores que me precederon no labor que este ano a min se me encomenda, decátome de como vai xa adiantada a tese un lauden de corazón, vivencia e terra que sobre Manuel Rodríguez López se está a escribir ano tras ano, sobre quen amou engarimosa e xenerosa desmesura altas palabras como familia, amor, Galiza, idioma, entrega e fe, e amizade, e terra natal ou paradelo. Amizade, digo, e adentro que en decote están a difundir, a falar, a escribir co corazón desbordado sobre quen foi compañeiro exemplar de tan breve pero tan densa vida compartida. E digo seus nomes: Xesús Mato, Xosé Manuel Carballo, por aí detrás, Xulio Xiz, Manuel Blanco, en Barcelona, dende Barcelona, e con todos Xosé Manuel Mato, aquí he señalo co dedo un tema de educación, pero neste caso é un acto de identificación xenerosa. Xosé Manuel Mato, alcalde de Paradela, dando apoio humano e institucional a toda a actividade que están a desenvolver xunto a familia, con Santi a cabeceira, me está sacando unha foto, a súa viúva, aquí ao meu lado, a prol de manter vivo o recoñecemento que merece Manuel Rodríguez López, que xa foi nomeado fillo predilecto e dá nome ao centro cultural da súa vida. Eu, de todas as miñas actividades vitais, son esencialmente poeta. E, polo 72, ano da publicación do meu primeiro libro, que o sempre amigo Paco Campos, hoxe reconhecido xornalista e docente e director dos medios de comunicación autonómicos galegos, era o compañeiro diario co que compartín ilusións e proxectos, como foi o inicio en Edicións Celta de Lugo da colección de poesía Rúa Nova, onde viu a luz o meu primeiro pranto irmán. Que a que ven que conte este episodio? E daquela, con 16 ou 17 anos de idade, cando, por Paco Campos, entón crítico literario do diario El Progreso, chega ás miñas mans o segundo libro publicado de Manuel Rodríguez López, Saudade no Bulleiro, ano 70. Libro este que me impactou de forma que foron poemas para ler e reler moitas veces, e nos que eu, adolescente, achaba tanta claridade e tanta verdade que resultaba un tesouro
de palabra descarnada de quen descoñecido, ata que para min, escribía aqueles versos desde Cataluña. Sabía pouco máis de quen tan só era o manifesto dun poeta galego na emigración, pero si souben que me engallolou dentro do primeiro e magistral poema dese libro. Cito os 6 primeiros versos. Sinto a nenez lonxana, arrebolando na ella, xogando co balón feito de trapos, un tiracollos e aquil carromato. Son moi probes os magos das aldeas, e os da vila non chegan as bisbarras. Que me engallolou en poemas, digo, ata o punto de memorizalos, que me engallolou mesmo, insisto, dende ese heptasílabo perfecto do título, e que daquela investiguei para saber cal era a mensaxe que o autor tencionaba transmitirnos xuntando aquelas túas palabras. De saudade, sí. Dor da ausencia ou lembranza nostálxica por algo ou alguén querido, pero distante. Estaba claro. Pero de bulleiro só atopaba, creo acordar, significados como lodo que se forma nos camiños despois da chuvia, ou paraxe pantanosa, ou lugar onde nace a auga, ou manancial que abrolla no chan. O caso é que por Ángel Fole, con quen por eses anos frecuentaba el asiduas conversas de media tarde no ventanal de El Regio que daba a ronda da muralla, souben que bulleiro podía ser, podía ter, tiña, un significado figurado referido a feitos e actitudes que degradan ou envilecen. E por moitos anos aquel título do libro de Manuel Rodríguez López era para min, en traducción libre, este: dor nostálxica das cousas distantes, amadas dende o lugar de vivir de preto todo o que degrada e envilece a vida e as afiós do home. Tiña Leria, a libérrima transcripción miña de saudade no bulleiro. En todo caso, inquedante título para un libro de poemas denunciador e contundente. Ese foi o meu primeiro achegamento a unhas páxinas nas que o autor semellaba delongar os seus versos, o idioma dos versos, e a vida, e mesmo as mans da vida, e mesmo parecíame que o poeta andaba a petar nas portas pechadas das conciencias, sen moito achar que nas abriran. Cando estou a contar, repito, corresponde aos anos 72-73, ata que a mitade dos 80, co regreso de Manolo a Galicia, a Lugo, e Xulio Cid, que mo presenta o coincidido os 3 como membros dun xurado dun premio literario. A partir de aí comezamos unha amistade que foi medrando co tempo cara absoluta confianza, ata o punto de que el, de trato cordial, sempre calmoso e prudente, sabedor, por exemplo, de que un libro meu era finalista do Premio Nacional de Poesía en Madrid, decíame que o tería gañado de non ser eu un poeta de gramática rara e de escritura demasiado escura. Tes que escribir menos hermético, díxome máis dunha ocasión. Eu atallaba e atallaba coas razóns que sempre me habitaron e me habitan a respecto deste tema, e que por xa manifestadas outras veces non vou expoñer aquí. Esta circunstancia contóbola para que saibades que naquela confianza nosa había tamén discrepancias literarias, sobre todo, como non. Coido que anos despois, cando co meu libro máis críptico de crítica me concederon o Premio Nacional da Crítica, o Premio Martín Codas,
e volvín ademais ser finalista do Premio Nacional de Poesía, díxenlle en voz alta, mirando o ceo: ves, Manolo, non levabas razón. Na parte laudatoria, pola contra, alabábame como recitador. Recordo que máis dunha vez, nalgún café ou de paseantes polo Parque Rosalía, traía poemas seus para oílos na miña voz. E eu, honradísimo, de honra e de honradez, aplicábame un ton sonorísimo e interpretador que o emocionaba. E cousas da vida. Será por decembro do 93 ou primeiros do 94, cando, con Manolo ausente, ante un auditorio especialmente entusiasta e numeroso, e Xulio Xiz non me deixará mentir, volva a ler un fermoso poema seu que foi aplaudido en homenaxe a ele, de xeito excepcional, e que penso que é dos máis valiosos, e non son poucos de cantos nos deixou Manuel Rodríguez López. Foi no acto de presentación da Aliad Utrella. Xesús Mato, Padre Mato, ten moito que ver con eso. Poesía e pintura, Museo Provincial de Lugo, e o poema titúlase Xogade Poudiños Garuleiros, transcribo dos fragmentos. Dicía: xogade o taborete, a pillar, a pita cega, a billarda, os marcos e a estaca, e a quen máis corra e resalve máis sedes. E segue cuns cautivantes e corais versos dialogados. Ti que estás no taborete, que comiche, pan rolete, darásme un pouco del? Darei, darei, sube ti, que eu baixarei. Ata aquí esta lembranza necesariamente breve do amigo Manuel Oreste Rodríguez López, o autor doutros dous libros de poemas, de un de narrativa de reencontro con aldea, de dous volumes con crónicas de galegos en Cataluña, dun libro de viaxes con Fole, o traductor da Atlántica de Verdaguer, pero para min sempre preferente o autor de Saudade no Bulleiro, aquel libro do ano 70 que custaba 75 pesetas e que levaba un prólogo en catalán de Roger Canicio e do Caínda 6 versos de memoria. Por exemplo, páxina 48, poema Vestida de altraxe de Mouras Cubizas. Recito en voz alta a última parte sin abrir o libro. Decía: e aínda hai poetas que cantan as flores e falan de meles e ensoñan amores e alautan e gaban e baten as mãos e din a porfía que somos irmãos. Manolo, amigo, como dixen ao comenzo, xa é outono do ano 2004. Eu escribín un libro, e sábelo ben, que a vida anda ávida e a morte é habilísima. É isto poesía hermética e escura. Manolo, en breve, pero por hoxe, ímonos ver en Paradela e xa falamos. Moitas gracias. Isto é un auténtico pregón para calquer acto como este, polo fondo e pola forma, polo concepto e pola emoción, polo decir e polo sentir, serviría para ser pronunciado no máis alto paraninfo das letras e sirve para facer homenaxe do amigo que se nos foi demasiado axiña, sempre demasiado axiña,
para que se nos vayan os amigos, pero que se nos foi non demasiado longe porque, como dice Xavier,